Sentiche cunha vez que a vida é un caos, que vives demasiado, que non paras de correr, non sabes hacia onde, non podes parar, porque un minuto só has empezar a recordar. E agora que me estás, preguntas xa sobran. Non mires hacia atrás, non busques respostas, que non atoparás. Hola, bo día. Benvidas, benvidos a esta segunda mesa deste encontro de escritores novos, de escritores novos que bellas preguntas. Como lembraba o noso presidente ao comezo na presentación, pois hai pouco isto era un congreso, agora é un encontro, e quizás o que vemos é unha parafala de taberna, pero en calquera caso nós imos seguir xuntándonos, imos seguir falando de literatura, imos seguir polemizando, porque era chegou que a nosa actividade cultural fose depender da inspiración dos galegos e das galegas para debutar. Estaríamos realmente mal, non? Se nos paralizásemos por iso. O título desta mesa máis tan importantes son os premios literarios. Contamos para falar deste asunto presentándome a miña dereita, sen que iso teña implicacións políticas de ninguna clase, supoño, con Leticia Coscas, con Lucía Novas e con Olaia Martín. O sentido desta mesa pois é o que se ha imaginado. Os premios literarios son parte esencial e parte fundamental dun sistema literario, é un dos temas que nos debería preocupar durante esta xornada de reflexión, durante esta mesa, é realmente pois a súa importancia obxectiva ou non, ou ten máis que ver o premio literario coa visibilidade para unha obra, ou ten que ver con a vaidade do propio autor, ten algo que ver coa calidade. Realmente merecer un premio, recibir un galardón, realmente é sinónimo de que esa obra ten unha certa calidade, que acontece cando se decide que os premios quedan valeiros. Non será que quedan poucos premios valeiros? Bueno, hai moitas cousas, ¿no?, que sobre as que podemos polemizar. Vale, hola a todas e todos, perdoad porque volver ao relatorio. Mais tan importantes son os premios literarios? Como podemos medir a importancia dun ente? Como a relevancia dos premios literarios? Segundo o que inflúe no sistema literario, en xeral, o que inflúe nos lectores ou na creación dunha masa lectora, ou como inflúe nos escritores e no seu labor artístico. Cando me foi encargado participar nesta mesa redonda e por conseguinte escribir este relatorio, pareceume terriblemente difícil, e estiven dándole voltas e voltas pensando en como sería a mellor maneira de abordar este tema. Como dicir algo novo? Como achegar algo original? Como non parecer demasiado banal? E como non moi persoal? Ou non demasiado académica ou insulsa, aburrida? E despois de darlle tantas voltas, fiquei onde estaba. Así que decidín botarme para diante e facelo da seguinte maneira, xa que agora non me podía negar a aburrir o público. Primeiro contar a miña experiencia persoal, cal foi a importancia dos premios literarios para min, como influíron en que me dedicase á escrita, sé que realmente me dedico a isto, e como creo que inflúen en xeral no noso sistema literario. Cando comecei a interesarme pola creación poética, alá nos anos da adolescencia, que xa van ficando algo lonxe por moito que me pese, e a reflexionar sobre distintos temas literarios, o eterno analizar adolescente, cheguei á conclusión de que os certames non tiñan a máis mínima importancia. Como poder analizar matemáticamente o feito literario? Se este é subxectivo, plurisignificativo, ambiguo, extraño, como é posible medilo, atrinsilo numéricamente, ordenalo nunha xerarquía? Imposible decidir dun xeito verdadeiro entre distintos textos. Como ia ser posible un podio entre traballos artísticos? Imposible avaliar a calidade literaria dunhas obras dun xeito totalmente obxectivo. E logo os gustos persoais do xurado. Entre uns textos de calidades similares, a única elección posible para os membros dun xurado sería deixarse levar polos seus gustos persoais. E realmente isto era xusto. Ese defeito as persoas non tiñan bo gusto. Ademais, non sempre nos apetece ler o mesmo tipo de obras. Segundo o noso estado de ánimo, a época das nosas vidas, o momento do día, podemos preferir uns estilos ou unhas temáticas. E isto non influirá na nosa elección? É isto obxectivo ou xusto?
Logo, tamén, como lectora, vía textos premiados que realmente non presentaban unha grande calidade literaria e outras obras ou autores nunca galardoados eran incríveis. Un certame literario realmente non me servía para elegir as miñas lecturas daquela. Novelas terribles, imposibles de ler, que recibiran galardóns importantes, autores de pouca calidade que non facían máis que obter premios, mentres que outros escritores parecían completamente esquecidos. E isto pasaba tanto no noso sistema literario como noutros sistemas veciños. Repasar o Nobel de Literatura tampouco me facía pensar nun xeito distinto. Autores moi mediocres foran galardoados, non facía falta ir moi lonxe, no próximo sistema literario español recibiran o premio José Chegaray e Jacinto Benavente, mentres que escritores excelsos nunca foran premiados. Proust, Nabokov, Kafka, Cortázar. E isto xa sen entrar a valorar que mentres unhas literaturas foran moi galardoadas, outras, minorizadas, como a nosa, eran totalmente ignoradas. Que relevancia tiñan os premios, entón? Ninguna. Mais logo veu unha reviravolta no pensamento. Que importancia pasaron a ter para min os certames literarios? Manténdome na idea de que un galardón ou a ausencia deste non é significativo a hora de avaliar a calidade dun texto ou dun autor, sí que tiven que admitir o seguinte axioma. Os premios literarios para min tiveron e teñen relevancia dende o punto de vista de que sen eles non podería publicar nin facerme visible. Nunca tiven a sorte, por o de agora, de pertencer a ese grupo de autores noveis ou non noveis os que unha editorial lles ofrece publicar. Nin tampouco me sentí nunca cómoda percorrendo editoras para conseguir sacar a luz un libro. E xa sei que o normal é que me terei que acostumar, pero faiseme moi costa arriba. Cústame moito pedir, dóeme moito estorbar. E dando por suposto que percorrendo distintas editoriais se consiga finalmente publicar, do que non estou moi segura. Así que para min os premios literarios supuxeron que puidese sair a luz o meu primeiro libro individual, Epiderme de Estío, e o recentemente saído da imprenta segundo libro, Neve, grazas aos certames Concello de Carral e Xoán Carballeira, respectivamente. E aproveito para agradecerles fondamente os concellos de Carral e de Bueu o feito de crear e manter estes premios e os membros dos xurados elixir os meus orixinais, tendo moi claro o difícil e incómodo que é o labor de elección. Incluso xa antes de ter visto o meu primeiro libro publicado, tiven que engulir as miñas vehementes opinións o ver que os certames, aparte de ser un bo agasallo económico para un estudante sen ingresos, podían outorgar un pequeno anaco de visibilidade, incluso proporcionando a publicación en volumes colectivos, e servir de acicate para unha aprendiza e afeccionada a escrita poética naquela época da adolescencia e dos primeiros anos da universidade. E refírome a premios literarios enfocados cara a este sector de idade ou os inicios como creador, Minerva, Universidade de Vigo, Faustino Rei Romero. Daquela, a pesar de que dende sempre pensei que os galardóns non eran relevantes, finalmente tiven que admitir que, para min, utilitariamente, os premios literarios tiñan grande importancia. E non só iso, eran ata imprescindibles, diría eu. Curiosa contradición. Segundo as miñas reflexións, os certames non eran xustos nin verdadeiros. E que difícil e imposible me segue parecendo o labor de elección cando participo como membro de algún xurado. Eran inútiles nese senso, complicados de levar a cabo, non tiñan a máis mínima relevancia. E a vez, a experiencia convidábame e convídame a tragar as miñas palabras, os meus pensamentos, e admitir que eran extraordinariamente importantes, casi imprescindibles, para visibilizar autores, para posibilitar a publicación. Curiosa dualidade, terrible contradición, paradoxo útil e certeiro. E agora pasamos á segunda parte deste relatorio. Son relevantes os premios literarios en xeral para o noso sistema literario? Son significativos a hora de impulsar a nosa literatura e a hora de espallala, de divulgala? Axudan a loitar contra os presuizos contra a lingua galega? A súa existencia colabora na creación dunha masa lectora no noso idioma? Serven como método de publicación para autores noveis? E para autores non noveis? Axudan a visibilizar a creadores e obras? E confeso con rotundidade, sen fisuras, que creo que sí. Ainda cabería que analizar cada subtema pormenorizadamente.
De verdade que creo que sí, que son importantes. Importantes como maneira de facer máis visible a literatura, de alcanzar pequenos espazos nos medios de comunicación, de creación de masa lectora. E non fala agora de que sexa unha grande receita, pero nada o é nunha situación como a nosa, cunha lingua e unha literatura minorizadas loitando en desigualdade de condicións consigantes. Nun país onde os índices de lectura, aínda que sexan en castelán, tampouco son gran cousa. Importantes como motor literario, como estímulo para os creadores. Importantes para dar á literatura galega unha certa relevancia e divulgación que faga pensar as galegas e os galegos que temos unha lingua tan significativa como as outras para a creación literaria. Importantes como publicidade, como xeito de captar a atención do lector, que de feito en determinadas épocas do ano pode estar ata pendente da resolución de algún certame. Falo concretamente do Premio Xerais, sobre todo, con toda a expectación que causa coa previa publicación na prensa dos títulos das obras finalistas e fallando nun acto tan espectacular e festivo. E aproveito para aplaudir a elección relativamente recente como escenario da Illa de San Simón. Importantes para posibilitar a publicación de autores noveis, sen contactos nas editoras, con dificultade para atinxir o seu pequeno espazo, dándolles azos no seu labor literario, outorgándonos auga nese deserto no que nos sentimos cando comezamos a escribir. Relevantes para a edición de obras de autores non noveis con dificultade polo tema que sexa, situación conxuntural, xénero cultivado, falta de contactos, a hora de sacar a luz os seus libros. Importantes para impulsar a publicación daquela en determinados sectores denominados minoritarios, poesía, teatro, ensaio, xéneros polos que adoitan apostar menos as editoras. Importantes daquela, sí. E, chegando agora á conclusión, afirmo que, a pesar de que, por unha banda, non debemos tomar moi en serio os certames literarios, dende o punto de vista dos creadores, nin cando recibimos, nin cando non os obtemos, e como lectores, a hora de elixir as nosas lecturas pola súa terrible subjetividade, temos que admitir que son fondamente importantes, como acicate para os escritores, sobre todo para os noveis e para os que teñen dificultades para a publicación, e como motor para a nosa literatura. Esa está, gracias. Eu non teño un discurso moi formado alrededor dos premios, realmente non me importa moito este tema. Sinto limitarme, pero como escritora considero que me debe importar escribir, non gañar premios, ainda que, claro, eu poder presentarme, non? E dicir, todo o que gañei, que tampouco é tanto, pois tamén é casi esa contradicción, non? A fala Lucía. Creo que vamos a estar bastante de acordo, porque é un tema polémico, e claro, como decía Paco Moral, eu só creo, non, nos premios cando lles dan. Entón, pois, a experiencia persoal é moi importante nesto. Empezo por aí, pois eu teño 31 anos, e gañei 4 premios, como ben dicía Francisco, dos deles grandes materialmente, porque supoñen a publicación da obra e cartos. Entón, cando é nova, pois isto é increíble. Cando pois non tes contactos nas editoriais, cando non eres naide e dunha forma natural e doada gañas, pois realmente fai moita ilusión. O premio Facho e o premio da Asociación Rosalía de Castro de Cornellá foron tan importantes como os outros dous que me permitiron publicar a Filipe Vergara e o Avelina Valladares. Todos me fixeron ilusión, sobre todo porque chegaron nun momento oportuno, nun momento personal oportuno. A primeira vez que eu me presentei un premio foi no instituto, en terceiro de BUP, e alentada por un profesor de lingua moi importante para min, que foi Bernardo Penavale. Eu tive unha sorte de contar con os profesores de lingua e de literatura, e daquela, en primeiro, era moi común no meu instituto presentarse a premios. Era algo totalmente natural, había pelos pasillos, ler os cartéis dos certámenes, era algo que se falaba de, vamos, que todos compartíamos, hacíamos recitales, presentacións, etc. Pero non era un afán de gañar os premios, non, era algo, pois, o Minerva, o María Escriño,
algo moi normal. E, bueno, contestando de unha forma breve a pregunta que é o lema deste debate, son de verdade tan importantes os premios literarios, pois eu penso que non son tan importantes, pero que axudan. E que pode que sexan máis importantes na poesía ou no ensaio, sobre todo nos tempos que corren, o sea, son moi malos tempos para publicar poesía, o sea, eu teño constancia de que se non ganas un premio é moi difícil publicar. Ahora sobre todo, pero que, como decía antes, a un escritor o que lle ten que importar é escribir, non gañar un premio. Penso que hai un pouco de obsesión con este tema. Os xurados dos premios teñen unha peculiaridade, que están formados por escritores ou críticos. Isto é importante, un aliciente, un recoñecemento, sobre todo para que non empeza, é un estímulo que único, o sea, que non se pode lograr de outra forma, non? Porque moito que un editor che diga, pois é un editor, é un premio, pois é un xurado, todo o que iso conleva. Gañar un premio literario pode axudar a gañar confianza no mesmo. E non gañarlo tamén pode desanimar terriblemente, sobre todo que hai un proba sorte na literatura. En Galicia hai un bon número, ou ata ahora había un bon número de premios literarios que organizan concellos, asociacións, editoriais, bancos. Se cadra hai xa premios demais, o que os desvirtúa unha amiga. Supoño que isto, que haxa tanto premio, debe en parte a que as entidades convocantes ven neles unha forma moi fácil de promocionarse, non? O sea, as propias entidades interesades convocar os premios, non só gana o premiado, ganan tamén esas entidades. Como decía Lucía, pois aparecen nos medios de comunicación, poñen o seu grau de area na construcción cultural do país, non? Ou iso, vamos, queda un pouco conciencia tranquila. E, obviamente, además de promocionar e servir de altofalante a institucións, entidades, editores e políticos, son tamén unha boa calle promocional para o premiado e a súa obra, no caso de dispoñer dela. En este sentido, como apuntaba antes, editores e autores de xéneros máis minoritarios que contan con menos lectores, como son a poesía ou o ensaio, son os máis beneficiados a hora de publicitar os seus libros e sacarles algún rendimento económico. Con vendas pequenas, a suma que cobran por dereitos de autor é minúscula. Vamos, un autor de poesía sabe que non apenas cobra, non? En canto aos editoriais, pois poden aproveitar estas axudas que lles dan por publicar premios para compensar publicando libros non tan comerciais, ou sea, obras menos comerciais. Pero, bueno, tampouco, non sei, un país pequeno, non estou moi segura de que se publique, o sea, de que gañe sempre o comercial, non sei, dá para moito. No que, bueno, seguindo coa miña experiencia persoal agora como xurado, eu teño constancia xeral de que os premios que soen conceder por maioría dos membros do xurado é sen presións e dunha forma máis ou menos limpa, pode ver alguma cousa, pero bueno, eso será a cousa do debate. Falando do que falaba Francisco, algo que eu creo que hai que criticar moito, que a mí me pasou estando de xurado, e que acontece con moita frecuencia, a obrigatoriedade de conceder o galardón, ainda que non haxa unha obra que o mereza, ou que ningún membro do xurado quería conceder, o sea, todavía a nivel suficiente, un tratado, e quixemos deixar o deserto e por presións non nos deixaron, o sea, ese concello non quixo deixar o premio deserto porque, según o secretario, pois eso quitaba de prestixio, non? Entonces, obrigarnos a dar o premio a obra menos mala. Entón, ese prestixio do que convoca anteponse ao do propio premio. Para mí non é algo positivo nin para os convocantes nin para os hipotéticos lectores. Non pasa nada por deixar un premio deserto. Teño idea de que hai que perderlle o medo a isto, non? Que podería facerse?
Pois, establecer nas bases, ou, por exemplo, que facer con ese diñeiro destinado ao galardón, non? Sumar a seguinte edición, por exemplo, ou, non sei, dedicar a outra cousa. Non sei se fora de Galicia pasa isto, posiblemente teña que ver con certo autocomplexo noso, non? Intereses que escapan ao meu entendimento. Estar nun xurado non é unha tarefa doada. Tamén é certo que non todo o mundo o toma da mesma forma, non todo o mundo é igual de serio. Teño visto a membros de xurados con cuaderno inteiro cheo de anotacións con cada detalliño da obra e outros que te das conta que non leron nin 2 páxinas das obras. Entón, isto tiene que estar máis controlado. Tamén hai outro perigo, hai auténticos expertos, pero claro, isto como evitalo? Hai xurados, non? Hai veces que hai unha maioría que estamos por unha obra, non? Pero hai un medio do xurado que con súa elocuencia terrible te arrastra, non? E te convence de que o que gana ten que ser outro. E iso pasa, Outro punto para o debate. Outra observación, a hora de valorar e premiar un poemario xoga máis a cuestión do gusto, as preferencias persoais, que, por exemplo, para a hora de valorar unha novela onde quizás se poden ponderar criterios máis objetivos, entre comillas, non? O desánimo de que por cuestión de azar isto tamén pasa. Hai veces que alguén se presenta un par de premios, non llos dá e xa se desanima. Ou pode coincidir que nese xurado había 3 membros nada máis. Outro vicio tamén considero que debería superarse, con mesmo xurado máis xente, non pode haber só 3 persoas. E ás veces sí que é verdad, hai cuestión de sorte e de gustos e pasa iso. Entón, bueno, unha serie de consideracións así de vicios, rutinas que apuntei. Hai que variar máis os membros dos xurados, que sexan máis de 3. Que haxa máis críticos, o sea, que haxa os lectores, non sempre ten por que haber escritores ou críticos, non? Unha vez estive un premio de novela, bueno, estaba moi mal vista nese xurado porque eu era poeta. Como un poeta pode valorar unha novela? Pois, non veño como poeta, veño como lectora. O sea, o que importa é valorar o que estás lendo, non sei. Por exemplo, o Xerais fai isto, non? Colle a xente periodista de diferentes ámbitos. Hai que incentivar a novidade e sair da rutina, cambiar os xurados, arriscar e non reforzar tendencias e modas. Isto está moi viciado. Hai xente que estivo que está empestando os premios, e se non está ele, está lendo a súa corda, e isto repítese. Aquí entra, bueno, outra idea, a mellor, había que crear premios con pedigrí, con, bueno, pois este premio é máis clásico, este máis para innovar, non sei. Iso xa é cuestión de cada entidade. Hai que evitar a presencia de editores nos xurados. Hai que, bueno, plantearse si está ben avaliar o número de versos, o sea, os versos ao quilo. A mí iso sempre me horrorizou. Non teñen que ser 300, 400. Por qué? Hai que dedicar máis tempo e penso que ler todas as obras sin filtracións, o sea, todas as obras que se presentan a un premio. E hai que establecer unhas reglas claras para o xurado. Se preciso, de dar unha ficha, sobre todo para os premios de novela ou de ensayo, que se valoren os ritmos, os personaxes, o sea, hai que ser serios como xurado, non podes chegar, o sea, o secretario ten que controlar que non se diga o nome de ninguén mentre se está deliberando. Un vicio terrible aquí neste país. Non repetir premiados, considero que se gañou un premio non pode volver a presentarse, e pouco máis.
seguro que saen máis cousas agora. Xa que é un congreso de escritores novos e, sinceramente, animo a todo o mundo a presentarse a premios, a insistir, a volver a insistir, pero que se non se gana, que non pasa nada. O importante é escribir cando se teña algo que contar. Bo día a todos e todas. Estou contenta porque hai xente por aí dicindo que non coa cabeza. E iso é un bo sinal, porque é síntoma de que a fin de isto pois vai cumprir que é o debate, non? Pero, bueno, como me deu así un pouco de envexa a outra mesa que falou do Papa, eu vou empezar tamén falando un pouco do Papa. Ben, eu digo, como comentou antes Francisco, onte eu nunca collei o tren. Teño 81 anos e é a primeira vez hoxe que collo un tren. Quería probar a experiencia de coller un tren e que me ocasión que hoxe para descubrir as sensacións do tren. Onte, moi previsora eu, que ao final non fui tanto, explicarei por qué, fun á estación, a Renfe, a coller os horarios. Falei con unha señora moi pouco amable, todo hai que dicilo. Estábamos unha señora pouco amable, non? Que me dixo que non había ningún problema e que hoxe ás 8:55 da mañá saía o tren que debía coller para vir a Coruña. Entón, hoxe eu cheguei así como ás 9:20, ou se saíra con máximo tempo. E calé a miña sorpresa cando chego a taquilla e a señora me di: está completo, el tren está completo. E eu, como que está completo? Non pode estar completo, porque eu teño que estar na Coruña ás 11:30 da mañá. Me dixo: lo siento mucho, el tren está completo. El próximo saldrá a las 10 de la mañana. Que fixe? Ir directamente ao departamento de atención ao cliente, no que estivera falando onte, como que a señora tampouco amable. Ella contei o caso, desesperada, e se me mira: teño un encontro de novos escritores na Coruña e teño que estar hoxe ás 11 da mañá en Coruña. Dixo: pero co que hai hoxe en Santiago, como non fuches previsora? Eu quedei así mirando para ela e dixe: pero que pasa hoxe en Santiago? Que realmente non sabía o que pasaba hoxe en Santiago. E me dixo, mirándome así como con cara de esta muller extraterrestre: el Papa, que hoy viene un Papa. E dixe: anda, pois sí, hoxe ven o Papa e eu non o sabía. Total, que subí no tren, despois de falar co revisor, a todo isto me dixo: non vas poder ir a Coruña. Para chegar ali vas ter que falar polo menos con 5 persoas, mobilizar a medio Renfe e ainda así vas ter que marchar noutro medio de transporte. E dixen: imos ver se iso é certo. Total, quedei con un revisor moi amable que me dixo: sube o tren, senta aquí. E vin un tren rodeado de monxas e rapaces que non debían de pasar dos 10 anos, queres digo, con bandeiras que poñían: hoxe ven o Papa Benedicto. Total, con este rollo todo que introductorio así para romper un pouco o xeo que os acabo de soltar, que quero dicir que bueno, que isto está casi cheo, que somos unha resistencia e que isto non sei se a Asociación de Escritores nos puso unha pequena proba que había que superar para ver se superábamos a competencia co Papa, pero bueno, aquí estamos. Está centrando así un pouco o tema, pero son tan importantes os premios literarios. Eu teño que dicir que desde moi nova tiven sempre unha relación de amor-odio cos premios literarios, pero a pesar desa relación de amor-odio, para min sí. Para min os premios literarios son importantes, e non son importantes, son, como apuntou Olaya, prácticamente indispensables dentro do panorama literario galego. A día de hoxe, e co momento editorial, bueno, non sei se este parece que sempre son malos tempos para a lírica, levan sendo malos tempos para a lírica desde os 80 ou desde antes, non sei. Con este momento que estamos sufrindo, recórtase. As editoriais recortan, é lógico porque son empresas que teñen que ganar cartos, que por amor a arte aquí prácticamente pois ninguna empresa está. Que pasa entón? As grandes editoriais, agora vou me centrar únicamente na poesía. As grandes editoriais prácticamente non publican poesía. Xerais a mediados de ano, dixo, non publicamos máis poesía este ano. E creo que publicaron un libro solamente. E cortaron, efectivamente cortaron. Eu non me podía creer, dicía, non pode ser que cortaron. Pero sí, Galaxia publica, a ver se me equivoco, 4 ou 5 títulos de poesía ao ano. Espiral Maior, que é a editorial de poesía de referencia en Galicia, prácticamente publica únicamente, non sei se me estou trabucando, pero creo que non, premios literarios, obras que gañan premios literarios.
Entón, isto é indicativo de algo, de que algo está pasando, algo está pasando. En certa medida, creo que as editoriais deberían de asumir, de feito asumen, pero ainda máis, un certo compromiso coas letras, e un certo compromiso cos novos escritores e coas novas escritoras que se queren dar a coñecer e que non teñen maneira. Entón, e ao fío desto, e perdón, que vou facer así un pequeno inciso, aproveitando que está por aquí o último premiado do Baleirón. Hai algo curioso, porque alguén, calquera persoa do público me pode dicir, claro, pero só estás falando das grandes editoriais, que pasa coas editoriais máis pequenas, que tamén están aí? Pois hai un problema de base, para min, que as pequenas editoriais non difunden as obras como se teñen que difundir, porque a mí me ten pasado de ir a librerías a buscar libros premiados que saen pequenas, bueno, editoriais un poquinho máis pequenas, pois publican, e non atopalos. E non só iso, senón que tamén pasa, que son, e vou dicir o nome da editorial, porque non é un secreto, Sotelo Blanco, que é o que publica os libros dos premiados no Eusebio Baleirón, non fai presentación dos libros, é o propio gañador, o propio premiado no certame, o que se ten que preocupar de organizar a súa propia presentación. Isto me parece terrible, e me parece que isto é responsabilidade dos organizadores dos premios, pero tamén das editoriais, e por iso decía de responsabilidade das editoriais. Nese sentido, que se ti como editorial publicas un premio, te comprometes a publicar un libro que foi premiado nun certame, polo menos difúndeo, porque senón de que vale? O tema de visibilizar, de publicar, en certa medida, non só polo prazer personal, non? E de lograr un objetivo que é moi importante para o autor e para a autora, que é ver publicar a súa obra. A mí iso de que eu escribo para mí, eu por aí non paso. Eu escribo para mí, claro que escribo para mí, pero tamén escribo para emocionar a persoa que me lee, para cautivala, para lograr que esa emoción que sentín eu escribindo un verso, ou escribindo unha novela, ou escribindo un relato, pois tamén consiga cautivar ao público. Para que escritor ou para que escritora non é importante ver a súa obra publicada? E se o consigues, se ves a túa obra publicada e na perriba non se difunde, pois eso me parece un pouco que, bueno, espero que me dea para parar. E, bueno, creo que as posibilidades que ten un autor ou unha autora nova para ver publicada a súa obra, unha persoa anónima, estou falando, que prácticamente non coñece a ninguén do sistema literario galego, pois son máis ben escasas. Son máis ben escasas. Nese sentido, penso que sí, que os premios literarios, se tes a sorte de gañaros, pois sí, efectivamente pode ser un impulso, e pode ser unha plataforma que te lance a publicar, pero, e agora vou ser, bueno, agora non creo que salimos sendo, pero políticamente incorrecta, e vou dicir algo, que para mí os premios literarios son unha auténtica lotería. Pero non só, non estou, agora non, que logo falei, non polo tema do xurado, senón porque se presenta moitísima xente, os premios tanto de novela como de relato como poesía superan un medio centenar, máis de 50 obras. En Galicia escribe moita xente, hai moita xente que escribe moi ben, realmente ben, e iso que quere dicir que hai moitísima competencia. Entón, gañar un premio é unha lotería, e ao fío tamén do que falaba Laia, quero dicir que se me acaba de ir o que ia dicir. Sí, xa está. Que os premios son obxectivos desde o punto de vista en que a persoa que se presenta é unha persoa anónima, porque está baixo o pseudónimo nunha película e ninguén sabe quen é. Bueno, entre comillas, iso tamén habería que puntualizar. Son obxectivos, pero sempre hai un certo sesgo de subxectividade, no sentido de que cada xurado ten os seus gustos. É certo que hai que partir de certo criterio a hora de elegir unha obra, pero eu teño visto obras premiadas que non me din nada, absolutamente nada. E logo teño levado sorpresas moi gratas de ver obras publicadas e premiadas e dicir, vaya, esta obra realmente me acaba de emocionar, me acaba de cautivar. Pero bueno, creo que todos estes puntos hai que terlos moi en conta a hora de presentarse a un premio. Eu son adicta, entre comillas, e como decía Francisco, especialista en quedar finalista de premios literarios. E iso tamén pode causar unha certa frustración. E vou explicar por qué.
Bueno, saltei todo o que tiña aquí preparado para dicir, pero non pasa nada. Vamos a ver, eu quedei finalista do Premio Merlín, mención de honra no BZ Crea, finalista do Matilde Vares, do Pérez Parallé, gañei o Concello de Marín, e con isto non estou facendo mira todo o que gañei, non, quero dicir totalmente o contrario. A mí todo iso non me valeu absolutamente de nada. De nada, absolutamente de nada. Teño un montón de obras que están mortas no reixón e que foron finalistas de premios. E iso é frustrante. Era frustrante, ahora xa non, porque esa pasei a fase da frustración e ahora estou na fase de eu vou escribir. Ha de chegar o meu momento, non sei cando, pero ha de chegar. Porque somos unha resistencia, que iso é o que estou dicindo aquí. E bueno, a ver se consigo recuperar o fío. Sí, que tiña preparado un chamamento. Quero facer un chamamento, non sei se aquí hai organizadores e organizadoras de premios, pero se non os hai, a ver se lle podemos facer chegar, non? Que debería de haber máis premios con límites. Porque, vamos a ver, os escritores e escritoras consagradas, que está ben que os asa, ten que habelos, porque, a ver, son os nosos referentes, teñen un montón de premios aos que se poden presentar ao longo do ano, que logo se van a tirar en rima todos estes escritores e estas escritoras consagradas que queren estar aquí. Pero teña que haber algúns premios con que hai pouquinhos, por exemplo, a mí encántame o Pérez Parallé, porque solamente te podes, non ten dotación económica, eso xa quer dicir, vamos a ver, eu se me presento este premio é porque quero publicar, non é polos cartos, tamén. Se te presentaras polos cartos, mira, saquei unha lotería, xoga a lotería de verdade que te quita de traballar. E falo dun límite e non de idade, porque, a ver, se hai persoas que igual empezan a súa andaina literaria con 30 anos e lle pos un límite de idade que solamente se poden presentar este certamen persoas que non superen os 30 anos de idade. Xa está. Entón, gústame o Pérez Parallé, o que estaba dicindo antes, por iso, porque solamente te podes presentar ese premio se non tes publicada ninguna obra poética individual. Entón, iso abre un abano grande de posibilidades. Porque, que pasa? Que ninguén se lle ocorreu a ningún concello ou organizadora ou organizador de premios se lle ocorreu convocar un premio de novela con esas características. Pois sí, convocamos un premio de novela, pero que requisitos hai? Que os participantes e as participantes non poden ter unha novela individual publicada. Iso sería unha boa plataforma para botarnos unha man aos novos escritores. Sería algo para nós. Creo que necesitamos unha axuda. E bueno, xa que non podemos meter de caña, ahora vou falar da cara un pouco máis amable dos premios. Como dicían, elas dúas xa apuntaron antes que a mí, que creo que os premios literarios fomentan a creación literaria. Eu, as veces, cando me chega, e me consta que non son a única persoa que pasa isto en Galicia, me chegan as bases dun certame, directamente que fago. Botar contas. Dame tempo a escribir unha obra? Pois a escribo, e sae. Hai moitas obras que saen das bases dos premios e que son escritas polo premio como motor literario. E aparte disto, tamén creo que os premios son un excelente indicador para ver o estado no que se encontra a literatura do noso país. É unha animalada a cantidad de obras que se presentan nos premios. E iso está dando mostras de que en Galicia facemos literatura e facéndola ben. E é certo, creo que a nosa literatura, iso é unha frase que estou roubando co teu permiso, Francisco, porque é túa. Creo que a literatura galega non é nin mellor nin peor que outra literatura do mundo, é outra literatura. E tamén ao fío do que dicíamos por aquí de que os premios literarios quedan desertos, que non pode dar medo de que os premios literarios quedan desertos. Pois aquí tamén vou a ser o contrapunto. E vou a decir o seguinte, que me parece escandaloso no sentido de que, a ver, que pasou este ano co 12 de abril? Esas cousas non poden pasar. Vamos a ver. Non o feito de que quedara deserto, porque quedou deserto. Non me refiro a eso, me refiro a que a página da Asociación de Escritores, bueno, a página web da Asociación de Escritores en Lingua Galega ten unha sección que é premios literarios. E penso que a mellor, que máis actualizada está, e onde podes facer o seguimento absolutamente de case todos, digo, porque aí está Buzarrei, que é a descripción, todos os premios que van seguido, tanto as convocatorias como as resolucións, os fallos. A convocatoria as bases do 12 de abril, para mí foron fantasmas. Eu, que son seguidora das bases que van saindo de todos os premios,
vin por ninguna parte. Nesta páxina da asociación non saíron. Porque todos sabemos a media de participantes nun certame literario é moi alta. Como é posible que solamente se presentaran 12 obras ao Bouza Lei? E que non solamente se presentaran 12, senón que dúas as descualificaron porque non cumplían as bases. Total, que se presentan 10 obras a un concurso. E na por riba queda deserto. Vamos a ver. Señores, que hai que facer publicidade dos premios. Ti non podes convocar un premio con unha votación que está moi ben de 3.000 euros e logo non difundilo. Porque para eso non o convoques. Non pode ser motivo de obsesión. E non pode ser motivo de obsesión no sentido de que me vou presentar a todo que saia e algún vai caer. Porque a veces non cae. Eu, para mí, son a prova de que podes presentarte a un mogollón de premios e quedar finalista de uns cuantos premios e non pasa nada, a vida sigue igual. Eu teño as miñas obras ali no ordenador e no caixón. Entón, vamos a ver, son importantes, claro que sí, pero nunha certa medida e cos seus matices. E logo isto xa acabei, pero quero facer unha puntualización ao fío do que dixo Laia, non? Da transparencia do xurado. A ver, eu me presento a un premio crendo plenamente na transparencia do xurado, pero claro, me convenzo iso a mí mesmo, porque senón non me presentaría a ningún premio, porque sería absurdo. Pero o que sí me consta, desde aquí reivindico, é que os membros dos xurados teñen que asumir unha certa responsabilidade como membros dos xurados que son. É que é unha responsabilidade importante, porque hai xente que se presenta, eu supoño que todo o mundo que se presenta, que de verdade ten esperanzas para que iso sirva de algo e que se visibilice a tua obra, que quede constancia de que eu gañei este premio e que gracias a isto chego aquí. O que non me parece ben é que os xurados dos premios, porque hai moita xente especialista en botar un ollo aos originais que se presentan e dir isto sei de quen é, isto é de tal persoa. Iso debería estar. Non digo prohibido porque a palabra prohibir non me gusta, non? Pero non debería de estar permitido. Se somos anónimos, hoy somos anónimos ao final, pero como vamos a contagiar ao resto do xurado e dicir, pois esta obra de tal, pois igual non me apremio, porque esta a min é que é unha tía que non me acaba de entrar polo ollo. Por favor, se somos serios. E, bueno, xa para finalizar, en isto sí que concordo plenamente coas miñas compañeiras, son importantes os premios, hai que presentar os premios, pero sobre todo o importante e o que hai que facer é escribir. Nada máis. Este é o momento para o debate, como dicía Alicia, eu tamén os cato desde o principio, desde as primeiras intervencións, pois había toda a clase de acenos, esa comunicación non verbal que é tan importante do outro lado, que se traduza agora en intervencións. Eduardo. A ver, eu pasei por... creo que coñezo os premios de todos os lados, de todos. Só me falta ser xurado do Planeta, ou un premio deste de 5 ou 6 cifras, non? Bueno, o gañar, claro. Pero por lo demais, tende participar, gañar, perder, en todos os sentidos, ser membro do xurado, e votar a obra gañadora, ser membro do xurado e quedar en minoría, coordinar premios literarios, gracias a Ledi, porque o Pérez Parallé é o meu orgullo. Así que podría contarnos infinitas anécdotas sobre premios literarios e tería non respostas, porque non hai unha resposta, pero sí, a miña resposta para moitas cousas que se deixan na mesa. De todas maneiras, hai unha ou dúas que quero deixar aquí. A primeira, un pouco debatendo con cousas que dixo Laia, eu sí creo positivamente que hai uns elementos objetivables que se poden valorar nun texto poético igual que nun texto, que nunha novela, exactamente igual. Outra cousa é que moita xente non saiba facer, pero sí que hai uns elementos e eses elementos deberían ser fundamentais a hora de debatir nun xurado a calidade dunha obra, vale?
Eu teño estado en xurados, en moitos xurados, en casi todos os xurados onde estiven había libros que eran de colegas, non porque os colegas non dixesen, sino porque te das conta, porque os coñeces, somos 5 gatos aquí, al final, a pesar de que somos moitos, somos poucos, e nos coñecemos todos. Entón, ti coñeces os libros da xente, recoñeces a moitos, a outros non os recoñeces, pero a moitos sí. E eu intento valorar sempre da maneira máis objetiva posible, incluso máis alá dos meus propios gustos persoais. Quer dizer, os meus gustos persoais entran en xogo únicamente cando hai dúas obras coas que objetivamente, nas comidas evidentemente, non me podo decidir. Pois aí poden entrar os meus gustos persoais, pero só aí. Eu teño que valorar unha serie de criterios máis ou menos objetivos que son os que me parece que se poden aplicar que se deben aplicar a un debate deste tipo e ademais os que se poden discutir en unha sesión de xurado. Entón, en ese sentido, o que sí creo que é importante é escoller ben os membros do xurado. Cando se falaba de, creo que falaches ti, sobre amañar, sobre os premios que poden estar amañados, non sei se foches ti, non sei quen foi que comentou que os premios poden estar amañados, da igual, é un tema que está na mesa. Eu sí creo que hai unha maneira de amañar os premios, amañar entre comillas tamén, que é escoller os membros do xurado. Ti escolles a uns membros do xurado ou a outros membros do xurado e sabes positivamente que o resultado é diferente. Sabe? É así. Evidentemente hai outras maneiras de amañar os premios, como chamar por teléfono aos membros do xurado e dicir, mira, que non habrá a miña aí e tal, esas cousas podense facer, fanse, non hai que ser, non podo pasar por cargos, fanse. Pero está, e creo que esta é outra cousa moi importante e ten moito que ver con como se escollen os membros do xurado, non? Podense poñer moitísimas regras, como decías ti, Olalla, ao funcionamento do xurado, vale? Pero hai unha regra que é difícil de poñer, pero que ten que ser fundamental e por lo menos é a regra na que eu me baso fundamentalmente para escoller os membros do xurado Pérez Parallé, que é xente que eu, ata onde sei, vais a comportar con honestidade. Esta é a regra fundamental. Penso, por a mi experiencia, defendendo a objetividade desde o punto de vista que soen coincidir, o sea, soen ver unhas obras, verdade, que se presenta moita xente, que hai moita xente que escribe, que hai xente que escribe ben, pero tamén hai moita xente que escribe moi mal e que pensa que escribe moi ben, sí, non, honestos, e logo, bueno, dixen que podía ser que fose máis fácil de establecer, bueno, esas fichas imaginarias, non? De poñer unha serie de cada novela, pero bueno, tampouco teño moi claro, convéncesme rápidamente. Eu creo que dos modos, ainda que tenha razón que se pode ser objetivo, eu creo que na que teñamos a idea de ser super objetivos, usemos os criterios, hai algo sempre, eu admito que seguro que o serei, el tío será, se o laia, calquera outra persoa, non hai ninguén que non nos saiba, que non nos vexa. O gusto, algo vai ali, porque non é algo tan matemático. Outra cousa é se é super importante iso, non? Porque son varias persoas, son distintos premios, e tampouco vai ser tan importante ao fin e ao cabo. Pero eu creo que xa é algo, digamos, de ontoloxía, vamos, de se é de verdade, se pode ser super objetivo. Se un máis un sempre dous na poesía ou na arte, ou que algo de isto, que sempre vai. Ainda que, en xeral, estou de acordo contigo. Eu defendo os premios literarios como defendo as reunións de amigos ou as discotecas en que todas frecuente e que de feito que creo que me presentei en 2 ocasións nada máis que non gañei a premios literarios. Pero creo que creo que teñen que reinventarse un pouco, o que comentaba desde que as propias editoras que ás veces promoven os premios, concellos, etc., non fagan nada cos premiados, que sexa a satisfacción de ter no papel uns textos e, sobre todo, moitas veces un beneficio económico que ás veces te dá un respiro para poder dedicar máis tempo a escribir parece ben, pero creo que teñen que reinventarse precisamente como unha ferramenta de marketing das propias organizacións, sexan públicas ou privadas, que os fomentan, non? Iso por un lado. Despois, por outro lado, como estábamos falando aquí, os xurados
poden non ser obxectivos, o que comentaba Eduardo, que hai xente que chama a fulanito a menganito para dicirse que ten un libro a concurso. Coñezo casos de xurados que din é moi fácil que saia nun xurado un libro que ti queres. Por que? Pois, por exemplo, si vai encaminhada a cousa a un libro que non che gusta, premio de poesía, poñamos por caso, paras, vamos revisar todos os versos, como ese libro en particular lle falta unha palabra ou lle sobre unha, póñome agarrándome ás regras e ese libro, pois, por mí non pasa vamos, póñolle un veto a ese libro. Entón, é fácil incluso manipular, si quere facerse. Efectivamente, as persoas, dicía a Leticia que non tiña contacto así como non tiña agora ou non tiña até hai pouco con xente de editoras e do mundo literario en xeral. Eu creo que aí se xoga en moi distintas condicións, non? En condicións de inferioridade. E a miña reivindicación, que vai por ese lado e que era onde quería chegar, é que unha vez que vemos que os medios, o medio non é obxectivo, os procedementos non son obxectivos, non é igual que unha persoa con determinado nome ou non se presente a un premio literario, pode non serlo. Pois a miña reivindicación sería, que é algo que levo comentando desde algún tempo, que non existisen as plicas, que todos os premios literarios fosen a cara descoberta, cos nomes dos concursantes e sabéndose ademais os nomes dos xurados, que é algo que, ás veces, Edu dicía, pode haber algún concurso que sei que teño a intuición de que non pode ser o procedimento tan transparente como a mí me gustaría, porque en moitos casos non se coñecen oficialmente os xurados, pero iso significa que algunhas persoas si os coñecen. Non están escritos en ningún sitio os nomes dos membros do xurado, pero sabemos positivamente que hai xente que os coñece, se ten algún contacto con eles, etc. Porque tampouco é un segredo que se les teña exixido a esas persoas non revelar que están participando como un membro de xurado dun premio. Hai xente que se corre a si mesmo. Exacto. Eu creo que é un labor de concienciar, de ser responsable. Tanto que a mí me parece unha aberración que unha persoa que se presenta a un premio porque coñece a fulanito e a menganito do xurado e chame mira que me presenté ao premio. Señores, por favor. Pero pasa. Pasa, pero é que aí está o labor de concienciación, non sei se existe esa palabra. Que a xente se debería de concienciar, de ser consciente da... E por que non os premios implican, entón? Non é só porque sí. Porque sí, porque foron até agora. No, digo porque sí. Para mí a razón de porque sí é porque até agora foron, e falo da maioría deles, non? Aquí, polo menos, descoñezo noutros lugares. Pero por que non? Por que non pensar, polo menos, que argumentos hai en contra? Empezando que podes quedar moi mal con Manizales. Eu creo que máis... Pero iso é secundario, iso é absolutamente secundario. Non son superobjetivos, se pode haber esas cousas, pero eu creo que en xeral que non pasan esas cousas. Ou nos que estima non pasou. Sería xa, acabou. Entón, se o da plica parece que non, pero... non sei. Pero dicir parece que non, pero non é Pode ser argumentación. Por que non? Eu xente. realmente estou interesada en coñecer opinións, porque cando comento así con amigos ou tal, sempre digo, pero iso tal... Pero por que non? Gustaríame, se vos parece de interés. Porque é un opinión máis objetivo, non sei, non te vas deixar levar por esta persoa tiñe 2 libros que queren estar e este non me gusta, porque non se deu que non teño día. O primeiro que faz en país non é metelo en Google. Sí que é certo que nada vai ser perfecto, sempre hai moitos peros que poñer, pero está claro que se na primeira folla do manuscrito vai un nome, iso xa despista por completo. Pode ser que coñeces, pode ser que non, é que xa lo cubras. Estou falando de ideas que parten da falta total de experiencia, porque eu nunca estive no xurado nin nada semellante. Pero a mí pareceme que poden despistar, poden... E ademais dame a impresión de que sería unha pulsión humana, meter en Google e sacar o historial dunha persoa, e ser coñecida, ser non... Vale, que todos podemos decir, eu sería super honesta. Pero, non sei, a mí parece que despistaría. E xa bastantes factores hai que estamos comentando que median moito na escolla. Non sei, non. Ben. Non negamos as cousas, son a primeira en dicir. Eu teño filias e fobias. E non quero que estean presentes cando estou diante de textos literarios sobre os que digo que non é que son. Non quero saber quen son os autores.
Paseino realmente mal nun último certamen, no que estive, no que recoñecín, porque hai cousas que é imposible de ocultalas, recoñecín a autora, e non só a unha. Eu paso francamente mal, porque por amizade me gustaría premiala, e o libro non me gusta. E se me sucede xusto o contrario, imagínate que recoñeza unha persoa que detesto detrás de un texto literario, un texto magnífico. Pois habrá que darle o premio. Pero vamos a ver, digo que somos humanas, e como humanas que somos, quero decir que non me podo sentir condicionada si ese poemario ten o nome dunha persoa. Non quero saber quen escribe ese libro. E creo que non se debe de saber, debese garantir o máximo posible o descoñecemento dos membros do xurado. Estás aquí, a ver, poñendo sobre a mesa o cuestionamento do funcionamento de algúns xurados. Pois o único que nos falta é que se haya publicado o nome dos membros. Diciles, hai xente que chama. Bueno, pois para que non chamen, que non saiban que somos. Se saberá, quero dicir, no momento en que esta decisión tomada, públicase, farase público, sí, nese momento sí, que son os membros do xurado. Pero antes non, porque entón podese prestar ese tipo de cuestións. En todo caso, quero decir, pasei por varios certames literarios, algúns deles falecidos, como Martín Codas, e, a ver, a miña experiencia como membro do xurado é moi boa. Só nunha única ocasión houbo detalles pouco claros nun certame. Pouco claros. A ver, había unha persoa que defendía un libro porque era amigo do autor, e xa. E non saliu adiante, porque os outros dous, e éramos tres, os outros dous démonos conta, e punto final, sacamos adiante un texto moi controvertido desde o meu punto de vista, políticamente incorrecto, máis que sacamos adiante e premiamos porque, bueno, eu, por exemplo, que teño como criterio que as cousas non me deixen indiferente, pois non me deixaba indiferente para nada o dichoso libro, entonces eu aí coincido con Eduardo. Claro, evidentemente as cousas teñen que gustarche, porque a ver como vas a premiar un libro que non che gusta, a ver como premias un libro que non che gusta. E afortunadamente sobre gustos non hai nada escritos, eu creo que escribir mal ou ben é moi opinable, depende de quen lea, e menos mal que era así, porque entonces a mellor alguna como a mí tiña un serio problema de non gustarle a todo o mundo, poñamos por caso, non? Entonces soy opinable, e eu creo que, é dicir, agardo, e eu na miña experiencia persoal encontro que procuramos introducir factores objetivos no sentido de, eu, por exemplo, fíxome en apostas arriscadas, quero dicir, en textos en que se traten temas que non sexan comuns, ou que no seu tratamento tampouco sexan comuns, en que sexa un libro e non un conxunto de poemas. Bueno, vas introducir unha serie de cuestións que evidentemente están dictadas polo teu gusto persoal, pero non é simplemente é que me gusta, non, gústame por bo tratamento da lingua, hai ritmo, hai medida, en fin, unha serie de cuestións que posan riba da mesa, procurando non saber de quen estás falando en todos os casos, porque senón eu persoalmente paso moi mal, e bueno, e ao final eu creo que o bo é que nos juntamos a falar 3, 4, 5 con gustos e opinións diferentes e diso resultado. Eu creo que a objetividade tamén se gaña aí, no debate. No debate que facemos. Porque, claro, a ver, alguna vez que fun, saliu un gañador o texto polo que eu apostaba clarísimamente, e outras veces un dos textos polos que eu apostaba. E xa no último, pois levei, eu estaba encantada da vida, levaba 10 libros que me gustaban. 10. De 43, 10 gustaban. Estaba disposta, recoñecía en 10 cualidades para ser premiados, non na mesma gradación, pero, bueno, quero decir que tamén vas, neste caso, non iba alerta, non iba pechada como ten que ser este. Digo todo isto un pouco para falar ben dos certames literarios, porque ás veces, fundamentalmente a poesía, nos mesmos poñémonos en cuestión, e se non para os certames, de algunhas non se sabía que existíamos. Porque coas editoriais non hai maneira. Non hai maneira, E eu vou contar anécdotas
como un Martín Codas gañaba en extremis porque mandei o mismo día que remataba o prazo por Seur, porque ese mesmo día recibía a nota da editorial que elegantemente me decía: temos comprometida a publicación de poesía para 2 anos. A parrafungeo que se sabía que me iba a decir que non, pero téntalo, non? Porque chega un momento na tua vida que dis: acabaron os premios literarios, agora vamos á batalla de entregar o libro co meu nome e a miña cara diante dunha editorial. A mí me contestan que teñen programada a publicación. E claro, ese libro que digo eu, pois non estará ben. Logo gaño Martín Codas. Poñamos por caso. E, por favor, estamos falando aquí de porfirites, pois non poñamos o límite da idade, nin o da publicación, porque entón eu que sou seguinte. Quero decir, teño 44 anos. 44 anos, libros publicados por gañar un certame 4. Solamente un se publicou sin certame. Bueno, pois 7 anos despois teño que volver a recorrer a ese procedimento si quero publicar. E se non, publico no meu blog e xa acabou, porque se acaba aí, non? Ben, pero claro, evidentemente temos un ego, digámoslo claramente, temos un ego e queremos ver as nosas obras publicadas e queremos ver a súa repercusión nos medios de comunicación e que xa críticas ou non. E é que non todos os premios son iguais, porque poñamos por caso, falases do Lorenzo Aleirón. Sí. Preocúpame o Lorenzo Aleirón. Publica Sotelo Branco. Nunha ocasión negueime a formar parte do xurado do premio de novela breve, de novela breve, Manuel Loeiro Rei, polas condicións que imponía Sotelo Branco as bases do certame. Lín as bases do certame Lorenzo Aleirón deste ano e preocúpame, porque di que Sotelo Branco é dona do libro e non puntualiza para a primeira edición. Eu foi ese o motivo polo que me neguei a ser xurado do Loeiro Rei, porque Sotelo Branco se queda co libro en calquera... Eso logo caduca e todas esas cousas, moi ben, pero as formas son as formas. Normalmente as bases poñen para a primeira edición e Sotelo Branco non pon para a primeira edición, entonces eso é un problema. E bueno, estas son así unha serie de cuestións. Eu, cando estaba antes falando, acordábame dunha cousa, como aquilo de o diñeiro non dá felicidade, pero axuda. Para cambiar un pouco de perspectiva, hoxe dome tempo pola mañá antes de entrar aquí a ler o periódico. Levantei-me moi cedo, contaba co Papa e non pasou. E entón li no xornal que falando dun premio importante, o Premio Nacional das Artes, que lle deron a Sierra, que preguntaba por Álvaro, porque non sei o nome de Sierra. Santiago Sierra. E, bueno, a nova no xornal era que renunciaba ao premio porque non quería legitimar a un goberno ou un Estado co que non compartía moitas políticas. Non falaba de goberno socialista ou do PP ou non sei que, senón que falaba dun Estado que promocionaba guerras, como a de Afganistán ou de tal, participando cunha potencia como Estados Unidos. Falaba dun Estado que roubaba diñeiro dos contribuintes para subvencionar a banca. Falaba dun Estado que, dun Estado que, dun Estado que. Eu, o que pongo xornal, que tamén despois habría que ir a... Está todo no blog dele. Claro, pero non foi o blog dele, unha hora no xornal pola mañá. Entón, a que ven isto? Que eu é onde quero cambiar a perspectiva. Estamos falando dos xuris e dos que nos representamos os premios. Eu creo que hai que falar tamén un pouco de que nos convoca e como utilizan eses premios para certo tipo de legitimizacións, non saben as palabras longas nunca, que deberíamos de ter cuidado con elas. A mí, por exemplo, sorprende sempre moitísimo que en Galiza houbera un premio de narrativa que se patrocinado por Repsol e IPF. É que me parece un insulto. É dicir, que Repsol, que nin cultura, nin galego, nin medio ambiente, só gañar dinheiro, patrocina un premio literario en galego. E que nos presentemos e que participemos dele. Me parece, non sei, que para reflexionar. E despois, pero non só nese nivel, eu tamén penso outros niveles, e aquí persoas alemães que gañaron certames, por exemplo, no meu concello. E aquí hai varios alemães, eu son da Estrada. E falo deso en concreto porque eu que coñezo, non? Porque eu son de esa vila e son votante aí, estou censada aí.
Parece un insulto que o meu concello gaste tanto en premiar pois, o García Barros ou a Adriana Valladares, que despois ás veces dan problemas, como sabe aquí un rapaz. Cando ten probablemente a biblioteca municipal máis insultantemente pobre de toda a redonda. É dicir, hai que tamén saber a quen estamos legitimando, por exemplo, cando non que estamos legitimando nós porque facemos, sino que nos están utilizando para legitimar a moitas veces políticas culturais, lingüísticas ou sociais que non existen. Entón, bueno, creo que o debate debe pedir un pouco por aí, non? Falemos disso. E, aparte disso, é moi triste que un sistema cultural, o estamos repetindo todos, a única posibilidade que teñas de publicar sexa gañar un premio. Di moito da situación dese sistema cultural. O sea, hai premios e premios, eu considero que nos concellos, home, xa non me meto coas cantidades e coas partidas para a cultura e tal, pero é algo que dá moita vida a unha vila, A ver, eu penso que se pudésemos ser objetivos de todo, que non podemos en ningún caso, é máis objetivo valorar un libro sin coñecer o autor. Eu creo que o anonimato colabora á objetividade. E que as formas nas que ese anonimato dos premios literarios se viola, que pode ser por coñecemento do membro do xurado, coñecemento da obra do autor, por recoñecer sin querer, ou por esta forma máis ilegal de avisar, mira que eu teño un libro aí, digamos, son en principio anecdóticas, porque non son mayoritarias. Eu estive en moitos xurados e sempre recoñecín algún, pero dous, vale? Pero non a maioría dos libros, que conste que nunca premiei un libro que recoñecese, non me certo, vale? Pero, e despois a outra é ilegal, así como é ilegal, deberíamos intentar evitarla, pero non considerarla para valorar modificar as reglas. Eu creo que non se deben modificar as reglas porque se violan, ao contrario. Respecto do que decía Susana, dos premios, de como se legitiman as institucións os premios e así, pero a realidade é que estamos demasiado jodidos. E é un pouco como o que decías ti, ¿no? É moi triste, é tremendamente triste que a única maneira que teñamos, e non só os novos, sino todos, de publicar un libro, sexa gañando un premio, vale? Eu teño uns cantos libros publicados, dous, podemos decir que dous están publicados sin premio, un deles publiquei novo, así que tampouco conta, un só, vale? O outro non está publicado polo premio, pero está publicado polo premio, que é Construccións, entón, pois, al final foi o premio que me publicou o libro, ¿no? E a realidade é que se non hai premio, non hai publicación, e entón, pois, estamos vendidos. Sierra, supoño que pode facer iso, porque non necesita eses 30.000 euros. Tamén, as cousas como son. Vale, se os necesitase, como ten a mí, e eu, como dicía Marta, eu collo 30.000 e despois saio da denuncia do Estado. Claro, porque non necesito, é así de simple, estamos vendidos, non temos ningún tipo de soporte á nosa actividade. Creo que hai que pensar nisso. Sí, no, tamén creo que hai que pensar. Tamén creo que sempre o dixen, acórdome de cando estábamos con Letras de Cal, que hai moita xente que se oponía e finalmente gañaron a que pedísemos subvencións á Xunta para a actividade de Letras de Cal, porque decía que da Xunta do PP, da Xunta de Fraga non se podían coller cartos. E eu sempre dixen que era mellor que os cartos estivésemos nós e que estivesen eles, vale? Sempre dixen iso, era a miña defensa, vale? Además de que son nosos, pero bueno, son nosos, pero teñen os eles. E entón prefiro que os teñamos nós a que os teñan eles, vale? Era o meu argumento. E nos premios literarios pasa que moitas veces é unha posibilidade de ter unha tribuna nun concello. O Concello de Carral, por exemplo, eu escoitei hai pouco decir, non me acordo se foi o alcalde ou o técnico de cultura, que o premio de Carral é a actividade máis cara, na que máis cartos gasta o Concello de Carral en todo o ano. Eu, pareceme esta unha liña de Marta e de Edu, ¿no? Creo que os prejuizos ante un nome, a mí é que eu creo que o que se ten que estudar é a obra, independentemente de quen a escreve, e o que digo Marta, as fillas e as fuñas, pero non só por iso, sino porque é unha información paralela, pero que como xurado non
se eu quero xulgar é a obra, non? Pero pensei por un momento, non? O que acontecería con non me saber, sería impresionante. Eu, vamos, visualicei por un segundo. E despois hai varias cousas. Unha, a calidade. A min sí que foi algo que a mellor non se afondou moito hoxe, non? Pero sí que me pensaba atoparme na mesa máis referencias un pouco a como se establece a calidade dun xurado, non? Se iso se fala ou se cada un ten a súa propia medida de que é a calidade, que entendo que é así, non? E como se utiliza iso, non? Para xulgar as obras. Porque depende de moitísimos factores. Pode haber un ano que se presenten poucas obras a un premio e unha obra que non é boísima leva un premio, e o ano seguinte a ese mesmo premio se presentan pois o mellor 7 obras extensas e eses finalistas son mellores que o ano anterior. É un concepto moi relativo. Sí, pero estamos sempre xogando co concepto de relativo, porque hai unha serie de cousas que nós podemos medir nun texto, que se miden, que están aí, non? Despois está, por suposto, está Augusto e toda a demais parte. Aquí hai un montón de filólogos. A filoloxía non é unha ciencia. Sí, absolutamente. Para mí sí é unha ciencia. Estamos falando, eu non son filólogo, pero a filoloxía non é unha ciencia. Totalmente. O premio debería significar que avala unha calidade, non? A miña pregunta é como vos, como alternativa, como a ELGA, Asociación de Escritores, que alternativas son as que propoñedes? Que movimentos, que cousas hai que facer? Onde está o punto de rotura de todo este amalgama de cartos, premios e de eu son Marcos Carreiro, ti es Lucía, que guai somos, que sois guais, pero me dixo que o nome, non? Que falaba do nome, eu non teño nome. Por eso digo que, como alguén sen nome pide que haxa un punto de inflexión, un punto de ruptura deste círculo vicioso de editoriais poderosas, de editoriais pequeniñas, de autores noveis que precisan un camiño para que eu os lea e que me sinta ben lendo, e non solamente lendo a grandes escritores ou Vargas Llosas que gañan para min injustificados premios. Esa é a miña pregunta, que alternativa como asociación? Editar, pois terían que valorar o que está pasando e non deixar no absoluto anonimato a persoas, e non falo por mí, falo por outras persoas que escriben ben e que non hai dereito a que as súas obras queden esquecidas. Claro, pero que vos sodes os cartos das editoriais. No, pero poesía e cartos son cousas que van completamente por libre. Como autores, sodes os que dan de comer ás editoriais, e estillares os que teñades o mellor que revolucionar un pouco. No, que o problema é que a poesía non te dá cartos nin a editorial nin a ninguén. As persoas que escriben poesía non escriben poesía para gañar cartos. Por lo menos en Galicia, non? Pregunto. Pero a nivel claro, porque eu son crítica de arte e quería dar un par de exemplos que pensaba que igual podían ser útiles os certames, por chamarlos así, de artes visuales, e que igual poden, cousas que dos cousas que apuntei. A primeira apuntei, tendo en conta que decía da cociña, de que hai poucos críticos de arte nos xurados. Eso me chamou moito a atención, críticos nos xurados. Me chamou un pouco a atención porque nas becas e nos premios de arte hai moi poucos artistas. O sea, o que se fai normalmente é o contrario. Hai un artista e o resto son críticos, historiadores, que non están involucrados na creación propiamente e que se considera, e non digo que sexa a mellor idea, pero o que se considera que son persoas que polo seu traballo teñen a costume de mirar as obras dun xeito máis obxectivo, no que non valoran solamente os seus gustos, eu non digo que isto sexa certo, pero que é o que se considera. Hai bastantes máis críticos, comisarios e historiadores que artistas, porque se considera que un artista, que me contas, sempre ten unha liña que lle parece máis interesante e que sigue, e por lo tanto é máis difícil que sexa auténtica. Eu non creo que, non digo que sexa a solución ideal, pero sí que creo que podería ser interesante incluir máis críticos ou máis xente con outros perfiles dentro dos xurados, porque creo que sempre dá unha visión un poquinho diferente. Despois, outra cousa que falaba destas opcións de que
como se poden replantear os premios, que eu creo que é interesante. Bueno, en relación con eso, nas artes visuais, non hai tantos premios, o que hai son moitas becas de producción. O que se fai é, ti non presentas unha obra terminada, sino que presentas, por exemplo, se o premio vai ser de 3.000 euros, ti non presentas unha obra terminada, ti presentas un escrito de que vai ser a túa obra, bueno, que é o que vas facer, unhas imaxes dos estudios que fixeras, e danche os 3.000 euros para que podas facela, e despois fanche unha exposición. E creo que é unha forma moi interesante tamén de traballar, porque o que faz é axudar a produción dos traballos, non somente a primeiros traballos que faz todo o traballo, despois entrega, despois non tes o premio e quedas aí. E aquí, polo menos as túas ideas, se son premiadas, tens a oportunidade de traballar durante o tempo sobre os traballos que tes en mente os expositos que estás facendo. Gracias, Olaya, Lucía, Leticia, vos por estar aquí. Cada día que pasa irás te sorprendendo, comezas a entender ou acabas esquecendo. Yo que un día foi todo xa non ten trascendencia, seguiu pasando tempo e con ela a inocencia. Vendo un pouco teu redor, agora daste conta do que merece a pena, do que en realidade importa, do que en realidade importa.